creo que anda sobre o 60% para rentas máis altas, para o tramo superior. Como vedes aí, por exemplo, os americanos andan por o 40% e para rentas altas andan por o 10%, é dicir, a parte de pensión pública para os americanos é reducidísima, e outros países do noso entorno teñen situacións similares, moi por debaixo deste 80%. Como vos comentaba, que ser 80 ou 70 non significa que a pensión caia. Pode ser seguir incrementándose a pensión, pero a mellor temos que reformar isto. Non é unha posibilidade. Cambios na idade de xubilación, a que atendían moitos dos informes, é o único que está explícito hasta o momento na proposta de reforma. Pasar de 65 a 67, despois empezou a falar de cambiar o método de cálculo, o punto seguinte. Cambio na idade de xubilación, obligar a pasar 2 anos máis, por exemplo, pasar de 65 a 67, inda que sea moi pouco a pouco. É unha decisión complexa, porque individualmente, cada persona, cando xa está cerca desa idade, vai parecer fatal, tremendamente mal, porque se va cotizando, sobre todo porque si lle obliga, que é unha cuestión que temos que ter en conta tamén. Que conste que moitos da nosa obligación a xubilarse ven máis non por imperativo legal da norma, sino, como sabedes, por os convenios cos sindicatos, onde dicen que efectivamente aos 65 hai que retirarse. E aquí vou entrar nun tema que como economista laboral me molesta moito, dicir que as persoas non deben de manterse no posto de traballo porque iso asegura a entrada dos xóvenes no mercado laboral e no mercado de rentas é unha falacia total. Nadie asegura eso. De feito, normalmente o que acontecía é unha reestructuración e onde había presubilacións non volvían a contratar, reestructuraban. Porque é o normal, estamos en crisis e temos que botar a xente, porque botamos a xente, non un problema de recuperar. Entón, eso non funciona así. E de feito está pensado na falacia de que os postos de traballo están dados, son un número fixo. Se a economía crece, ese número cambia. Entón, o que temos que facer é crecer. O que temos que promover é incrementar a productividade e a renda do país. E desa forma aseguraremos os postos de traballo tamén aos xóvenes. Pero non podemos pensar en dar postos de traballo aos xóvenes quitándolle os valores. Hai moitas formas de quitar, non só cas presubilacións. Nós estamos traballando últimamente en temas de discriminación laboral das persoas maiores que van desde que é imposible que te ofrezcan un traballo a partir de determinada edad, é unha discriminación, porque incluso hai anuncios onde xa dicen de tal edad a tal edad, non máis. Pero sobre todo nos temas de discriminación salarial, moito máis difíciles de captar, porque o noso sistema, como sabedes, vai premiando por permanecer na empresa. Entón é moi difícil de captar se efectivamente as persoas, os traballadores en idade avanzada, se está discriminando salarialmente. É un tema importante, porque temos unha sociedade moi vinculada aos mozos. Bueno, entón, ademais, este cambio da idade de xubilación, que nunca o faría obligatorio, sino voluntario para a xente, ten un problema adicional, que é que a esperanza de vida a partir dos 65 non é igual para todas as clases sociais. É moi superior. Os estudios din que casi 10 anos de diferencia para as clases altas que para as clases baixas. Entón, se estamos incrementando o número de anos que vai a pasar ese traballador aí, ese traballador é o que non se pode permitir salir dese mercado laboral, porque non ten rentas evidente, ese sí que estamos acortando claramente o número de anos que vai percibir pensión. Aí non hai problema. Entón, redistributivamente é unha medida que eu non creo que sea boa, que sea positiva. Digo por as cousas que están saindo, que non iría por aí. Os cambios no método de cálculo, pasar de 15 anos como é actualmente a que sean os 20 ou 25. Isto ten efectos moi grandes sobre o valor da pensión. Cai moito a pensión, no caso que se pasou do 8 era 15, un 3% en media, calculade o que pode significar para todos. E ademais esta medida ten unha cousa negativa, se queredes, que é moi difícil que sepamos exactamente como nos afecta cada un de nós individualmente e, polo tanto, podamos tomar decisións.
Se se cambia ese sistema de cálculo da pensión, non vamos a saber exactamente como nos afecta a cada un de nós. Teníamos que ir a un simulador que nos calculase e tal. De feito, normalmente van a atender moito por aí, seguramente, as modificacións finais, porque é máis difícil que teña reacción se non se informa a xente de como lle van a afectar. Esa é unha forma en que do número de anos cotizados. Por suposto, podemos tamén pensar en cambios no sistema de financiamento público. É dicir, que non sea a base de cotizacións, podemos pensar en outros impostos. Un tempo que será así. De feito, a tasa de cotización na Seguridade Social de España é unha das máis altas de Europa. Sempre se criticou que eso afectaba moi negativamente a decisión de cual era a combinación óptima capital-traballo da nosa economía, indo en contra do traballo e a favor do capital, porque non ten ese mismo imposto, o factor capital. Entón, podíamos pensar en tocar esas cotizacións, pero temos que saber o que significa eso. Eso, por un lado, vai favorecer o traballo se realmente hai unha elasticidade na contratación que o permite. Se non, pois podemos ter dúdas. E, ademais, bueno, teríamos que pensar en impostos alternativos que permitan financiar o sistema. Outras economías o fan e non pasa nada. Pois nós tamén podíamos optar por eso, buscar outros impostos que financien as pensións, impostos, supongo que directamente os millores serían os directos, o IRPF que xeraría máis redistribución. Por último, tamén incluyo, hai máis posibilidades de reforma, favorecer un sistema de capitalización privado, os famosos fondos de pensións, que pode ser complementario que temos actualmente ou non, e pode ser obrigatorio. Hai países onde é obrigatorio, non nos quitan a cotización, pero nos dicen que obrigatoriamente do teu salario tes que dedicar X tempo, X euros a aforrar. Bueno, esta última forma é interesante, non? Hai que estudiar. De feito, en España, cando fui a mirar a cifra, que dei asombrado, non o sabía, hai 10 millóns de traballadores, de persoas, de persoas que teñen fondos, participación en fondos de pensións privados. Claro, isto é un dato así que impresiona bastante. O que pasa é que o 56% destes 10 millóns fan aportacións anuais por debaixo de 300 euros. Isto quere dicir que basicamente son plans de pensións moitos de empresas, obrigatorios por convenio, donde a empresa fai unha aportación mínima que por convenio era 0,01 de la masa salarial ou algo así, e ningún traballador fai incorporacións a ese fondo. Vale, despois sí, no tramo superior hai xente que invirte moito nestes fondos. Bueno, estes fondos poden ser complementarios, poden permitir ese complemento, si xa vou... O que pasa que a este sí que a crisis ya afecta. No 2008, os fondos, en media, perderon un 20%. A rentabilidade dos fondos no 2008 foi unha pérdida do 20%. En España o 8, moito menor, porque son fondos con menos incerteza, con máis seguridade, van a moita renta fixa. No conxunto da Unión Europea foi dun 12%. Aí sí que estaríamos falando das repercusións dunha crisis económica sobre a pensión que van a cobrar as persoas. Pois iso tamén o temos que tener claro. Podemos optar por ese outro sistema, pero ten eses problemas. Aí sí que as crisis funcionan. Parte do perdido no 2008 xa recuperaron no 2009, tamén é certo. En todo caso, en España, hai un estudio que se fixo desde o Banco de España, a rentabilidade dos fondos é inferior á rentabilidade en bonos do Estado español. Os fondos teñen hai rentabilidade financiera, despois teñen a rentabilidade fiscal, e despois teñen, por outro lado, hai un problema de que hai moitas tasas comisións que pagar. Bueno, isto era un pouco o que vos quería comentar, que teño máis adiante, non sei, vou a parar aí, pero simplemente, bueno, isto era as edades para que tiña todas estas preguntas que a mí saben no debate sobre se a crisis en xeral, de cuestións que temos aí, de se efectivamente, bueno, as primeiras supoño que todos estemos claras, habría que pasar as últimas, que nos parece que o que está pasando, pero isto xa máis vinculado ao tema da crisis actual e non tanto o tema que era o económico. Moitas gracias.